A Xunta de Galicia sinala o nivel de alerta da vaga de calor para 39 concellos galegos, entre eles varios concellos da Barbanza. Outros 12 concellos continúan en prealerta. Segundo informou Meteo Galicia, hoxe superaronse tamén os 40 graus na zona de Miño Ourense, Pontevedra, sur de Lugo e Valdeorras. E moitos puntos do centro e sur da comunidade, as máximas superaron os 35 graus. As previsións mantenhen esta masa de aire cálido coa mesma intensidade ata mañá sábado, O domingo comezaría un liseiro descenso das temperaturas, pero moi probablemente se manteñan nalgúnas zonas os avisos. Entre os concellos, con nivel de risco 1B en alerta, atópanse algúns da comarca do Barbanza, como son Outes, Pobra do Caramiñal, Porto do Son e Rianxo. En nivel 1A de prealerta está o Concello de Boiro. O Comité de Plan de Calor está formado ademais de pola Consellería de Sanidade e o Servizo Galego de Saúde, a Vicepresidencia e Consellerías de Presidencia, Administracións Públicas e Justiza, Política Social e Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. Sanidade quere facer chegar á cidadanía unha serie de consellos que poderán ser útiles para estes días de calor, beber máis líquido do habitual sen agardar a ter sede. Beber máis líquido do habitual sen agardar a ter sede. Deberase evitar inserir bebidas quentes ou alcohólicas, cafés, tés ou moi azucradas. Comeránse verduras e froitas evitando comidas copiosas. Sanidade recomenda usar roupa de tecidos naturais, liseira e folgada. O calzado debe ser cómodo, fresco e transpirable. No interior de edificios permanecer en espazos ventilados ou acondicionados, utilizando as habitacións máis frescas da vivenda. No exterior de edificios, evitar na medida do posible actividades en horas máis calorosas, reducindo a actividade física, buscar sombras e cando se estaciona o coche, non deixar no interior nin nenos nin persoas maiores, tampouco animais de compañía. Lembrar que se hai parentes ou veciños que vivan só se convinte facerlles un seguimento especial estes días, co fin de comprobar que adoitan as medidas recomendadas e o seu estado de saúde o habitual.